O tempo obrigou a prazalo, pero as expectativas son moi boas. Falamos do Mercar na Rúa, unha iniciativa de zona aberta que vai ter lugar este sábado e que encherá a Praza de Galicia de Vilagarcía cos mellores produtos dunha trintena de establecementos. É unha actividade ca que queremos fomentar a cercanía dos nosos establecementos co cliente. Sobre todo queremos resaltar a calidade do noso produto nos nosos establecementos e atraer xente dunha maneira diferente a que ven cercana ao noso comercio. Por que? Porque queremos facer un día de fidelización, ¿no? Entre os establecementos que van participar por primeira vez tamén do sector da alimentación. 30 establecementos de todo tipo de sectores, desde textil, calzado, para farmacia, decoración. E sobre todo tamén quero destacar que este ano tamén van a participar sector tamén da alimentación, que é unha cousa que, bueno, que habitualmente non se añadían aos nosos establecementos, pero este ano pois sí queren participar nela. Un xeito, explican dende Zona Aberta, de situar no centro do mapa establecementos que ás veces non gozan de tanta visibilidade por estar máis afastados ou en rúas que non convidan o paseo dos peóns. Algúns dos nosos establecementos non están situados en rúas peonís, o que fan que a xente pois circule menos por diante deles, e incluso porque ás veces non temos o suficiente escaparate para presentar o noso produto pois de maneira máis próxima ao noso cliente. O Concello de Vilagarcía colabora con esta proposta. A previsión é de que creo que o cambio está moi ben escollido, porque a previsión é de moi bo tempo. Vilagarcía vai se convertir o sábado nunha gran tenda ao aire libre. E para facer as compras máis cómodas para os maiores, para a rapazada haberá un obradoiro pola mañá e outro pola tarde. Ademais, con cada ticket de compra, a clientela poderá participar na ruleta de premios de Zona Aberta.